Ola, benvidos a Faladoiro. Antes de comenzar a expoñer os temas, lles quería presentar os contertulios que están hoxe acompañándome aquí nesta mesa. Está connosco Carla Reyes, que é xornalista. Que tal, Carla? Moi bien, encantada. Igualmente, e ademais sé que hoxe o mellor estabas ti mellor aquí onde estou eu que... No, seguro que yo no, onde estás seguro ti, que no. pola experiencia que tes máis que a mí, non? Ben, tamén está connosco Alba Nogueira. Que tal, Alba? Hola, boas. Que xa é tertuliana, pois, con experiencia neste plató e noutros. Non sei se xa podemos decir, iba a decir profesora, non sei se podemos decir xa catedrática, no. Aínda non, bueno. No, pero, para nada, non. Ben, queda pouco, creo. Pero... No. E tamén nos acompaña Xosé Ramón Rei Couselo, que hoxe lle damos a benvida, é a primeira vez que está neste plató. Que tal, Xosé Ramón? Moi ben, gracias. Xosé Ramón é licenciado en Económicas e tamén é membro da executiva do Partido Socialista de Galicia. Bien, pois supoño que xa sabrán por onde vamos a comezar, que é polo tema da corrupción, tema redundante estes días. Despois da Pokémon chegou a Operación Patos. Hoxe, os 5 detidos que foron onte, hoxe quedaban, despois do mediodía, quedaban en liberdade, quedaban imputados, pero en principio sen medidas cautelares. Eu quería que me fixesen primeiro unha valoración desta situación desde o punto de vista, digamos, xurídico, que aínda non está rematado, está comezando, pero, bueno, a primeira sensación é que, se comparamos coa outra, coa Pokémon, que non é tan grave. Non sei se podemos sacar esta conclusión. Empezamos por Alba, que é máis a que ten máis relación co mundo xurídico. Home, a sensación das noticias que houve onte máis hoxe parece como que máis que nada se sigue o rastro dunha empresa e as posibles conexións que poida ter con algunhas administracións e que non hai tantas ramificacións, incluso que, bueno, pues parece que a empresa tamén é máis pequena. Entonces, o que pasa que, bueno, ainda estamos nun momento moi inicial, temos que darnos conta que no caso da Pokémon pois leva xa pois máis dun ano, se non me equivoco, ou ano e medio, incluso. Entonces, claro, eu supoño que... En setembro, 2 anos, claro, creo, non? Entonces, quero decir que tamén os momentos iniciais nestes nos que a xuíza pois recaba información, recolle documentación, pois as cousas seguramente están moi abertas e terá que seguir tirando do fío indiciario que debeu ter para empezar a investigar. Outra cousa é que as persoas, bueno, que saen en liberdade con cargos, o que sí que o que debe haber é algún indicio de que cometeron algún delito e probablemente ese foron a noticia criminis que levou a investigar toda esta trama, non? Evidentemente que parece menos espectacular, desde luego, ¿no? Porque claro, Pokémon pues ya había puesto sobre el ojo del huracán pues a alcaldes, ¿no? Directamente. Entonces, evidentemente a cargos políticos, más cargos políticos y de mayor envergadura que el que está implicado en este caso, ¿no? Entonces, desde luego, a lo mejor desde el punto de vista de espectacularidad, en este momento, en todo caso, parece ser menor. De todas maneras, yo hace unos días que estábamos hablando acerca de las consecuencias de la Pokémon todavía, me hacía una pregunta, ¿no? Es decir, la pregunta era pues la pregunta obvia que seguramente se hacen la mayoría de los telespectadores que nos ven desde hace meses comentar este asunto, ¿no? Y que es si la empresa Vendex utilizaba estas prácticas, si en algunos ayuntamientos, como puede ser Santiago, Lugo, Ourense, se aplicaban estas prácticas, cabe pensar que no son los únicos, cabe pensar que hay más empresas que recurran a esos métodos y cabe pensar también que hay más administraciones que lo hagan, ¿no? Y bueno, pues la prueba de que eso es posible está ahí, ¿no? Con lo cual, yo creo que desde el punto de vista judicial en este momento es muy pronto, porque evidentemente no tenemos más datos que los que hay, es decir, hay 5 personas que están en libertad, que están con cargos, pero que lo que decías al principio, no hay medidas cautelares, pero no sabemos nada, absolutamente nada más, si
bueno, yo escuché informaciones de que no se descarta que pueda haber más implicados, incluso más imputados, ¿no? Con lo cual todavía es pronto para hacer una valoración general de cuál es tiene mayor envergadura. Las empresas parecen más pequeñas, pero hay una de ellas que pertenece a un grupo empresarial potente a nivel nacional, ¿no? Que es Ferrovial, ¿no? José Ramón? A ver, non creo que dependa tanto do volume das empresas, non? Aquí do que se trata e o que supoño que estará facendo a Suiza é analizar, non? Presuntamente prácticas irregulares. Isto, ao final, o feito objetivo que é o de que hipotéticamente se podan estar levando a cabo prácticas irregulares en materia de contratación, etc., suficientemente grave independentemente do volumen das empresas ou independentemente do volumen, digamos, dos cargos políticos e do número de cargos políticos que estén implicados ou implicadas, non? A ver, eu creo que sí que é certo que parece que non ten a dimensión, sobre todo porque tampouco se teñen pedido medidas cautelares por parte da Suiza, como se pediron no marco da Operación Pokémon. É posible, por lo tanto, que non teña a mesma dimensión, pero tamén non é menos certo que digo, non é un tema que nos deba deixar indiferentes ou que debamos, digamos, de alguna forma minusvalorar, non? O feito de que haxa presuntamente, repito, independentemente de que enseñan os actores implicados e envoltos, prácticas irregulares nunha administración pública, creo que de suficiente gravedade e entidade. Sí, e tedes a sensación, bueno, eu creo que a ten moita xente e o mellor non é tan real, pero de que estas prácticas, digamos, heterodoxas están extendidas por toda a administración e con casi todas as empresas que teñen relacións coa administración. Yo creo que hay niveles de intensidad que a lo mejor son distintos, ¿no? Quiero decir, pues hemos hablado mucho del tema de los regalos, del calibre o de la dimensión de esos regalos, de si crean un clima favorable o no a la adjudicación de contratos. Quiero decir, yo creo que hay distintos niveles a lo mejor de implicación. Ahora bien, yo creo que hay que mirar las cosas de frente, ¿no? Y si salimos seguramente a preguntarle a la población a la calle, pues el sentimiento es que es una práctica habitual, a lo mejor evidentemente sin poder probarlo, sin poder testificarlo, pero que sí que es una práctica que estaba más o menos generalizada. No necesariamente que fuese efectiva, quiero decir que el hecho de hacer un favor supusiese inmediatamente la adjudicación de una obra, no, pero eso, utilizarlo como una metodología para quedar bien y para obtener un cierto trato de privilegio, yo creo que es algo que está en el convencimiento de la ciudadanía. Eso es penoso, evidentemente. Eso sería, non sei se é o que lle chaman cohecho impropio, máis ou menos, ou aquí en galego debe ser soborno impropio, non sei comechura. Sí, a cuestión, eu creo que, vamos ver, efectivamente aí hai condutas moi distintas, no que vemos agora. Tamén o que é certo e o que sí que se ve é unha trama organizada por parte das empresas e unha complexidade por parte de moitos cargos políticos dos dous principais partidos, que parece incluso que como que hai unha alternancia, temos que ter satisfeitos os dous para que, se cambia o goberno, siga a cuestión igual, que ten moito que ver con unha cousa que eu creo que nos debería facer reflexionar, que é a privatización da xestión de servizos públicos. Sempre se vende, e eu creo que é absolutamente incerto, e informes que están saindo estes días son claros, por exemplo, no tema da hora, que esa xestión privada de servizos públicos é máis eficiente. O certo é que hai un beneficio empresarial que non nos salta ninguén, e iso xa encarece eses servicios, e se ademais temos que pagar entre todos os favores que se lle fan a algúns, iso é evidente que nos encarece moito a factura. Entón, eu creo que, para min, a principal reflexión que deberíamos sacar desto, a principal é que debemos reflexionar se debemos seguir adiante con privatizacións de servizos públicos ou se é moito máis eficiente prestar eses servicios desde o ámbito público, seleccionar o persoal con probas que valoren o mérito e capacidade e non se son os enchufados de unha persona ou doutra, e o caso notorio que sale nas conversas da Pokémon da Escola Infantil daqui de Santiago, pois dicindo que meten a persoas incompetentes, pero que como son enchufadas, pois teñen que meter a unha panda de incompetentes, e xa, digamos, o máis notorio. Entón, para min esa é a principal reflexión. A segunda é que eu creo que os partidos políticos teñen que darse conta, digamos, de que hai un clamor popular,
de que non poden mirar para outro lado. E hoxe o decía o fiscal xeral de Galicia, eu creo que tuvo unha intervención moi atinada esta mesma mañán, eu escoitei unhas declaracións na radio, que decía que os tempos da xusticia e os tempos da política son distintos e que é evidente que hai unha culpabilidade penal e unha presunción de inocencia no ámbito penal que non ten que nada que ver co que sucede no ámbito político. E que dentro de 2 anos teñamos unha sentencia da Pokémon que dilucide que hai X persoas que son culpables ou non quere decir que non debamos tomar nota e que ante conversas como as que hai un deber de exemplaridade diante da ciudadanía para que podamos creer nesta democracia que implica que os imputados teñen que dimitir. E iso é, digamos, para min unha regla que non é inexcusable. Para ser o primeiro día, creo que vai a disentir das opinións que aquí se verquir. Vamos a ver, eu non creo que haxe unha práctica habitual e corrupta. Perdona, que de Sintas está moi ben, para iso vimos aquí, No, a ver, é que eu non creo honestamente que haxe unha práctica habitual corrupta. En Santiago hai vida en todos os planos, tamén o político antes de 2011, de maio de 2011. Seguramente hubo centos e centos de contratos desde a administración pública que se fixeron e que non foron, é dicir, sometidos a ningún tipo de investigación, porque se entendía, como non pode ser outra forma ademais, que estaban feitos e que estaban adjudicadas as contratacións en dereito. Entón, non creo que se pueda decir, porque efectivamente hai unha cuestión coyuntural moi concreta e determinada, é dicir, que ven derivada, ademais dunha investigación que se inicia no ano 2011 e que afecta de forma moi directa a xestión e a acción de goberno de unha organización moi concreta tamén en Santiago, con unha maioría absoluta que é o Partido Popular. Hai tamén que decir algo, e eu direi con absoluta honestidade, seguindo co argumento que facía Alba sobre o argumento a súa vez do fiscal xeral. Efectivamente hai un tempo político e hai un tempo judicial, pero tamén teño que decir, con absoluta honestidade, e no marco da Pokémon, que aqueles e aqueles representantes públicos políticos sobre os que se pediu medidas cautelares, algúns prisión preventiva, outros en liberdade baixo fianza, inmediatamente foron expulsados ou dimitiron das súas organizacións. E non expulsados, en todo caso, sí, están fora da acción política. E son membros, neste caso, do Partido Popular. Quero dicir, e eu, por razóns máis que obvias, non estou defendendo, digamos, estou noutro tipo de atitudes no ideolóxico, pero tamén é certo que o que é certo é así. É dicir, houbo, de feito, unha resposta política, se digo, inmediata. Sí que é certo que o que sí voto de menos é que efectivamente nunha administración donde, por o que todos e todas podemos saber, das transcripcións, das chamadas, das conversacións telefónicas, incluso das declaracións judiciais, unha organización, é dicir, mayoritaria de goberno en Santiago, donde efectivamente parece que queda absolutamente claro que está completamente rota e descomposta, donde o alcalde de Santiago ten serias dificultades para manter o orde político, ou polo menos as formas no político, e para levar a cabo, en principio, xa non digo un proceso de goberno nesta cidade, que creo que un goberno fallido, pero en todo caso sí, da administración natural, sí mereció unha resposta política. E ao mellor non só do alcalde de Santiago, nesa lista do Partido Popular, hai representantes relevantes, incluso dos órganos de dirección do Partido Popular a nivel galego. Isto creo que a ninguén se escapa, e non escoitei ningunha resposta política clara por parte destes órganos de dirección e desas persoas a nivel individual. Certo que fai unos meses, unas semanas, se lle acusaba o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, José Ramón Gómez Vestido, de que se ponía de proa ante os problemas orgánicos que había nunha cidade, a cuarta cidade deste país, que é Ourense. Certo que tamén hubo políticamente unha resposta que fai que, efectivamente, ao día de hoxe haxa unha serie de compañeros e compañeros do Partido Socialista que están inmersos en un proceso de suspensión. Esa cuestión, en termos estrictamente políticos, si a voto de menos. E despois outro tema que nos queríamos aclarar. Mire, nós non pedimos a dimisión dos compañeros e compañeras. E cando falo de compañeros e compañeras non falo de compañeros de partido exclusivamente, daqueles persoas que teñen responsabilidade política na Corporación Municipal de Santiago ou outras corporacións municipais polo feito de estar imputados. Nos entendemos que a imputación non prexuzga, neste caso, culpabilidade. E hai un dato do que quero falar, o sea, aquí há máis dunha persona que coñezo. Mira, eu fui un estudiante de Económicas e eu coincidín con Xosé Manuel Bazarragulla na Facultade de Económicas. Xosé Manuel Bazarragulla
foi sometido a unha investigación judicial xunto co conselleiro Fernando Blanco, naquele momento do bipartido, conselleiro de Industria, e Xo Manuel Bazarra Agulla saliu exonerado. Nos temos un exemplo todavía máis cercano, pero no marco tamén desa operación, que é o de José Blanco, que tamén saliu exonerado. Entón, claro, nós temos absolutamente claro que hai un principio, e que para nós é innegociable, que é o de presunción de inocencia daqueles compañeiros e compañeiras, non só do Partido Socialista, sino aqueles membros da Corporación Municipal, sea de Santiago ou cualquier outra, que estén imputados ou imputadas. A ver, Carla, ahora xa entramos na parte das responsabilidades políticas, non? Sí, bueno, a ver, yo dos cosas. Una, para contestar a lo que decía Alba, yo discrepo en el sentido de que haya que culpar a la privatización de la corrupción. Quiero decir, podemos estar en contra de los modelos privados de gestión, pero desde luego, a mi juicio, la corrupción la practican los individuos. Es un mal que estoy de acuerdo con lo que decía él, es un mal extendido, pero tampoco es una práctica absolutamente habitual en el 100% de los cargos públicos, felizmente, ¿no? Pero sí que está manchando, evidentemente, incluso está manchando la gestión honesta de muchísimos políticos, evidentemente que hace daño. Yo creo, francamente, que la corrupción es un mal que está ligado al poder, y como tal no creo que sea exclusividad de los dos grandes partidos. Es posible que se dé con mayor intensidad en esos dos grandes partidos porque son los dos grandes partidos que más han tenido oportunidad de ejercer el poder, pero está claro que hoy mismo y ayer ha quedado demostrado que todos los partidos pueden estar... Bueno, hay registro, tú misma lo decías al principio, quiero decir, hay indicios. Nas concellerías do PSOE de Pontevedra. Nas concellerías do PSOE de Pontevedra. Bueno, en el Ayuntamiento de Pontevedra, nas concellerías do PSOE de Pontevedra. Entón, a cuestión é que temos conversas da trama Pokémon dicindo Vamos a ver, basta, a mí me parece que es suficiente que haya un caso. Es decir, podemos discutir si es más o menos corrupto, o si es un poquito corrupto o menos corrupto, pero é que a cuestión, a mí o que me importa é a forma de reaccionar dos partidos ante un ou varios casos. Bueno, pero ese es otro asunto, ese es otro asunto, no quiere decir que haya un partido que esté exento de la corrupción. Ten razón él, que hai unha presunción de inocencia no ámbito judicial, pero eu creo que Pero Alba, estamos hablando de otra cosa, yo estoy hablando del tema del hecho de que solo haya dos partidos en los cuales hay personajes corruptos. Yo creo que non. É unha evidencia que na trama Pokémon o que sale das conversas é que hai concellos como de Pontevedra donde din que non dan entrado, e por algo será, e hai outros concellos donde entraron a mans cheas. Bueno, hai un concejal del Bloque Nacionalista Galego en Ourense, que dimitiu, efectivamente, pero e aí a donde iba eu. Yo a lo que voy es que no está exento el Bloque Nacionalista Galego de la corrupción. Ningún partido está exento de esa amenaza. Está totalmente limpo, porque a cuestión é que se o partido político non fai dimitir aos cargos políticos que están imputados é porque o partido ten algún tipo de débedas, de medos, para non tomar esas medidas. Sí, eu creo que ante estas cousas... Eso yo creo que es un criterio que establece el partido. Claro, é un criterio, a mí me parece que é un criterio que establece o partido, pero a cuestión é por que o establece o partido cando a toda a cidadanía... Estar imputado significa que hai indicios, cando menos. Despois xa se resolverá, pero hainos. Entón, eu creo que tanto para as persoas imputadas como para os partidos políticos, a forma de que a cidadanía os vexan como algo transparente e que confíen neles é facer, digamos, unha marxe. Sigan sendo do partido? Bueno, vale, pois seguirán sendo, pero que non poden seguir sendo cargos públicos. Eu creo que non pode un cargo público ter manchas. Yo creo que esa es una postura individual y es una postura que puede ser perfectamente legítima, pero quiero indicar que, sobre todo, eso es un criterio de cada uno de los partidos que establece... Sí, está claro, sí. Yo tengo mi opinión, pero que establece cuándo debe exigírsele la dimisión a un cargo público, ¿no? Dicho esto, insisto, yo creo que la corrupción es una
una lacra que es inherente al ejercicio del poder, que no es exclusividad de ningún partido. Los partidos que no la tienen simplemente es porque no han tenido la ocasión de ejercer ese poder, ¿no? Ahora, que hacen falta responsabilidades políticas, desde luego, y yo creo que las vamos a tener. Es decir, dudo mucho de que después de estas dos macrooperaciones, o más, porque hay más operaciones que están en curso todavía, se salde con un borrón y cuenta nueva. Yo creo que habrá responsabilidades políticas, claro, evidentemente. Políticas. Míranos, comentábamos antes que son os partidos, depende como se articulen, etcétera, etcétera, a nivel interno. Incluso comentaba Alba, si efectivamente algúns tienen que pagar algunas prebendas, ¿no?, para non tomar decisións moi concretas e determinadas como facer ou pedir a dimisión, neste caso, dun compañeiro ou compañera que este imputada. No, pagar prebendas no, de que, digamos, o mellor hai... Mira, as dinámicas dos partidos son as que son. O mesmo sitio, por exemplo, que non vin, e por unha cuestión tamén, é dicir, eu creo que de sensatez e de responsabilidade política, non vi a ningún dirixente e a moi poucos militantes, non coñezo a ningún personalmente do Partido Socialista que pedisen, como algúns eu sei que pediron na propia Corporación Municipal de Santiago, algúns membros de algún partido político, incluso ciudadanos máis ou menos autoorganizados, a disolución do Concello de Santiago, intentando presuntamente comparar Santiago con Marbella, falábase dun proceso de marbellización, etcétera, etcétera, cousa que nos parece un completo despropósito. Eu hoxe repasaba os datos obxectivos que dieron como resultado digamos, a intervención de Marbella, e pasaba por 3 alcaldes que foran presos por 17 ou 18 de 27 concelleiros e concelleiras imputadas por un informe do Tribunal de Cuentas que decían que un ano pouco menos que se levaran non sei cuántos millóns de euros, etcétera, etcétera. Entón, eu creo que hai que actuar con sensatez. Pero entendo que, efectivamente, o tema da corrupción, sobre todo nun escenario no contexto no que estamos, donde realmente sí que hai que asumir responsablemente que seguramente estemos ante un cambio de percepción, de ciclo, de relacións a nivel social, porque creo que é un dos efectos secundarios da crise, que de alguna forma sí que nos fai ser a todos e todas muitísimo máis, non sei, non iba a decir coherentes, pero sí que nos fai ser máis rigurosos nos nosos plantexamentos. Eu creo que eso sí que pudo pasar, ¿no? Eu creo que sí. Eu creo que, por exemplo, antes se comentaba aquí o tema dos regalos, ¿no? Antes aceptaba, é dicir, como algo perfectamente natural, incluso exercendo responsabilidades públicas, que dentro da estrategia de, digamos, corporativa que pudieran ter as empresas, pudieran recibir un agasallo polo Nadal. Bueno, e seguramente aqueles e aquelas que recibían non tiñan a percepción de que estaban recibindo a cambio de algo. O tema dos agasallos que rematar despois, pero para cerrar un pouco esta parte das responsabilidades políticas, todo está unido, por suposto, non? Pero eu quería tamén plantearvos outra cuestión. Estamos en Santiago, esta é unha televisión fundamentalmente de Santiago e nos interesa, por suposto, moito o Concello de Santiago, pero eu teño a sensación de que o gordo destas dúas operacións, unha está en Lugo, o que é o máis grave, e outra está, agora parece ser que en Vigo, na zona de Vigo, non? Bueno, Santiago está nas dúas, Bueno, pero, sí, non é certo, pero, por exemplo, eu poño sempre o mesmo exemplo. O alcalde de Santiago está acusado de enchufismo, por recomendar, hai outras cousas, pero neste caso, de enchufismo. O alcalde de Lugo, aparte de outras cousas, recoñeceu el ese que enchufara a alguén, que o fixo por motivos humanitarios, pero o recoñece, e non só eso, dixo que volvería a facer. E eu mismo, parece que este caso dáse moita menos importancia que o de Santiago. Eu non sei se contra, bueno, a veces contra Santiago hai algo especial, si pode haber algo especial, desde determinados ámbitos. Yo creo que, desde luego, desde el punto de vista político, el caso de Lugo y el caso de Ourense son muchísimo más. A ver, es difícil poner en una balanza y cuál es peor, ¿no? Pero evidentemente, desde el punto de vista de la consecuencia política, el caso de Ourense, por ejemplo, a mí me parece flagrante. Porque judicial, penal, que está máis, eu diría, en Lugo, máis que incluso que en Ourense. Por eso digo Lugo. No, yo decía desde el punto de vista político, ¿no? Porque queda un gobierno absolutamente en minoría, ¿no? Es decir, en minoría incluso dentro de su propio partido, ¿no? Es decir, queda en una situación de difícil gobernabilidad, ¿no?
yo creo que probablemente pues hay sí una tendencia a dramatizar o exagerar el caso de Santiago, porque hay muchos imputados, pero no todos los imputados están imputados por lo mismo, ¿no? Es decir, hay concejales que están imputados por el tema de la defensa de uno de los concejales, es decir, por haber tomado una decisión que en principio podría ser una falta, ¿no? Es decir, no es lo mismo el nivel de imputación de una falta de esa naturaleza tomada por un órgano del gobierno con respecto a la defensa de uno de sus concejales, del concejal de Deporte, Adrián Varela, ¿no? Entonces, yo creo que el nivel de imputación es distinto, ¿no? Es decir, meter todo en el mismo saco me parece que también es peligroso, ¿no? Y sobre todo porque, bueno, yo creo que efectivamente lo que decía José Ramón, ¿no? Hay que esperar y sobre todo yo entiendo que es difícil pedirle a la ciudadanía en este momento prudencia, porque el clima que hay, la sensación, el sentimiento que tiene la gente en la calle es de hartazgo, ¿no? De ya está bien, ¿no? Pero es necesario mantener y seguir pidiendo esa paciencia y esa prudencia para que la justicia termine de hacer lo que está haciendo, es decir, que en el caso de la Pokémon la jueza termine con la instrucción y decida si acusa, si no acusa y a quién lleva a los tribunales. Y en el caso de esta operación, que está recién abierta, pues lo mismo, es decir, que se avance, ¿no? Pedir responsabilidades políticas ahora, me parece que las podemos pedir. Ahora bien, yo creo que va a ser mucho máis eficaz que las pidamos unha vez que estén cerrados los casos. É que estamos xa casi fora de tempo desta primeira parte, pero o tema dos agasallos, non sei se podemos... Eu quería comentar unha cousa sobre o de Santiago, é dicir, que eu creo que tamén hai que poñer as cousas na súa medida. En Lugo está imputado un alcalde e un exconcelleiro. En Santiago está un alcalde, o exalcalde, dous concelleiros, un ex-xefe de gabinete, outro xefe de gabinete do alcalde, e sabemos que houbo conversas da portavoz parlamentaria e da portavoz do PP para falar co presidente da Xunta para remover a un secretario municipal que estorbaba cando había que facer informes xurídicos no Concello. Entón, a mí me parece dunha gravedade de tal calibre que, aparte de todas as cuestións que hai de corrupción, se remova un secretario municipal, teñamos imputados entre ex-membros e actuales membros da corporación municipal, na caso Pokémon temos a 6 persoas do máximo nivel. Eu creo que tamén hai que poñer as cousas no seu xusto termo. Unha cuestión sobre un matiz. Certo que establecías unha comparativa dos casos do alcalde de Lugo e o alcalde de Santiago, ¿no? Respecto dos enchufes. Hai un feito que non digo que este probado, pero en todo caso que sí, sospeitoso, así sale publicado e supoño que se derivará das conversacións, é un feito que ven derivado das conversacións e demais, que a Guardería de Salgueiriños concretamente recibe adxudicación e como contraprestación si la empresa adxudicataria permite que efectivamente se asente con capacidad, por tanto, para contratar e siente con capacidad no goberno municipal para sugerir personas, ¿no? Que forman parte de esa plantilla, que o que dicen que pasa en Santiago, o que dicen que pasa en Santiago. No caso de Lugo, estamos falando efectivamente de unha chamada do alcalde de unha empresa. Bueno, estamos hablando de un alcalde que supuestamente recibe sobres con miles de euros. No, supuestamente, claro, pero do que estamos falando é dun alcalde... Yo insisto en que creo que es más prudente Deixame aclarar isto. Falamos dun alcalde que fala con unha empresa municipal, unha concesionaria municipal, efectivamente, seguramente non está ben, pero en todo caso que se non se establece, e aquí non está no debate, é que a cambio, neste caso concreto, do favor que Orozco pide a empresa recibirá a adxudicación. Estamos falando de un momento e de tempos distintos. En Santiago sí hai unha relación causa-efecto entre a concesión da guardería ou da escola infantil de Salgueiriños e colocar asiente, e no caso de Lugo, no. Eso é así de claro. É unha cuestión, repito, que creo que hai que deixar clara, porque dos grandes problemas, creo, de todo este tipo de operacións, e se queres podemos falar dos regalos, é que creo que hai xente que está incluída en toda esta vorágine xa de escoitas e de publicacións digitais e demais, que honestamente, non sei tampouco cual é o límite, incluso da privacidade, non o teño claro, é dicir, cando tú aparece o teu nome e dicen que recibes efectivamente un regalo, xa digo, corporativo, en Navidad, no Nadal, de tantos cuartos, tú podes derivar
que eso é a cambio de un trato de favor ou de unha concesión tal. Pero que é un tema grave este. Temos un problema de tempo e non vamos a poder falar hoxe dos agasallos e das conversas privadas e destas outras cuestións que deixamos entón para outro día. Agora imos uns minutos a publicidade e na segunda parte pois falaremos de outras cousas que non sean de corrupción.